Que tal, xente? Feliz Día da Música. Pa momento, ahora sí. Feliz Día da Música, xente. Que tal? Como estamos? Moi boas noites. Mércores 21 de xuño, ano 2023. Vamos a ir bastante rápido, Solo vos quero contar dúas cousiñas antes de meternos aquí en faena e agradecer primeiramente aos novos follows a Guntín, a ex Super Ramón e a Sisyo e a Manuelín que me seguiu onte. Graciñas tamén por ese follow, graciñas por sumaros aquí á familia de Rincón Daniel. E nada, basicamente hoxe vamos a estar con Adrián Mayo, Adrián Mayo, que é organizador do Santiago Music Fest, que a semana pasada presentou cartaz, guapísimo, ahora o comentaremos, por si non o bichedes. E despois, depende un pouco cando rematemos, estaremos escoitando algunha novidade musical, vale? Algunha novidade esta semana. E se nos fose o directo cara ás 12 da noite, escoitaríamos o EP de Hidden, que precisamente está no Santiago Music Fest, e iso vai ser un pouquiño o directo de hoxe. Dame alegría facer hoxe directo sin contalo, porque hoxe é o Día Internacional da Música, e dame alegría tamén facelo con Adrián e co Santiago Music Fest, porque creo que ahora o veredes, se non coñecedes, creo que é a representación máis grande que poda haber ahora mismo da música no seu máximo esplendor. Así que eu creo que xa vamos a deixarnos de tonterías, voume a desmutear por aquí. Isto encántame, claro, porque eu sempre fago unha cousa, xente. Claro, eu fago a presentación e non sei por que me muteo, porque é unha gilipollez. E claro, eu me muteo e quedan os convidados sempre aquí mirando como dicindo, bueno, este está falando, movendo os brazos, entón, bueno, que lle facemos? Da igual, xente, ahora imos a ver en pantalla, xa o estades vendo agora o señor Adrián, que tal como estamos? Moi boas. Moi boas. Como estamos todos? Todo ben? Bueno, hoxe foi un día de chegar xusto do traballo, hoxe día estresante, pero que che vai dicir? Así ahora nos metemos a mi faena, pero ti que pensas, o sea, que estabas pensando? Me ves a min aí falando, movendo os brazos, ti, pero que fai este? Igual toquei eu algo e El, agora a ver que pasa. claro, é que Non vou tocar nada. esa é a cousa, eu sempre me muteo, non sei por qué, porque a veces digo, para que non, que se queren poñer con outra cousa a mentes ou tal, e non molestar, pero digo, para qué? Se total, estou presentando, dicindo cousas do programa ou presentando a quen vai a vir. Pero bueno, eres o segundo convidado que ven pola canle que non fai música. Segundo organizador, pasaron por aquí xente da Candeloria. Pa que non te coñeza, quen é Adrián? Que fas? Que fago? Pois Adrián é o dueño de Nocturna Eventos, que somos unha empresa afincada en Santiago de Compostela. Estuvemos parados 2 anos por tema de pandemia e agora, bueno, tomamos un tempo de descanso e volvemos cas pilas, eu creo, que máis que cargadas. Que en Nocturna, normalmente, que todo o que fixeches a todo agora? Así por falar un poquinho de Nocturna. Pois mira, bueno, antes tiñamos outro nome, bueno, antes era tan básico como Adrián Mayo, representante artístico, bueno, fixemos dende un montón de verbenas, lavamos durante 2 anos, estou che falando do ano 2014, 2015, tiñamos un convenio cunha empresa colaboradora con Telecinco, e, bueno, eu me encargaba aquí na zona de Galicia de traer a, bueno, xente de Gran Hermano, Mujeres, Hombres e Viceversas, Sálvame, incluso, de feito, o primeiro bolo que pechei como representante de zona foi Belén Esteban firmando libros en Dona Dan. Cuidado, Ojito. Cuidado. Empezamos fuertes. O sea,
Claro, é que, a ver, eu quero falar do Santiago Music Fest, pero claro, Belén Esteban firmando libros sendo na Dana. Claro, é que quen supera eso? O sea, eu creo que todo o que sexa a partir de aí xa é realmente, o sea, é éxito porque xa comezar por todo alto xa todo todo rodado. Sí, bueno, hubo temporadas máis altas, temporadas máis baixas, pero bueno, nunca nos podemos queixar de que gracias ao traballo ben feito, pois tuvemos moito traballo durante moito tempo. Como decidiches embarcarte nestas aventuras? Nestas aventuras aí con da representación dos eventos. Pois mira, foi algo que dende que eu me acordo dende pequeniño sempre me gustou, no tema de orquestas, verbenas, festas. E aparte disso, tamén me gustaba tratar ca xente, no? Sempre fui moi comercial. Eu traballei de ata vendendo books de fotos, ata tarxetas de crédito, todo. E cando se me dá a ocurrencia miña, de ir Twitter por Twitter, de todos os famosos do momento, buscar o nombre do representante del, e chamar e dicirle, mira, son Adrián, son de Galicia, non sei que non sei quanto, pois se podía ofrecerlo por aquí ás discotecas. E empecé así, realmente, ¿no? Un traballo tan sinxelo como buscar un número en Twitter, chamarlle, ofrecerte e empezar a traballar. Que anécdotas tes algunha anécdota desa época? Algunha cousiña Aí, así que que teñas máis lembranza, que te pos a pensar neses anos? pues mira, acórdome unha vez con Labrador de Gandía Shore, que estábamos en Tui, íbamos a facer un bolo en Anubis e despois nos íbamos para Lugo, a outro pub. E xusto cando íbamos a cenar, bueno, pedimos a cena, non sei que non sei canto, pedimos pulpo e a mí me daba ganas de marchar da mesa nese momento. Porque chega o camarero co plato de pulpo e lle di Labrador al camarero, mira, podes traerme outro plato? Porque o tipo o que facía, collía unha rodaja de pan, quitaba o aceite ao pulpo e lle quitaba todo o borde, o rico, só lle comía o Sí. branco. Dixen, madre mía, Hostia. por favor, acaba rápido e vámonos. E bueno, como esas, moitísimas aventuras, no? Ir con Belén Esteban pasando pola zona bella, a xente, ai, eres Belén Esteban, e dicirse, no, yo non lo soy, para non ter que parar a quitarse fotos. Entrar nun centro comercial aquí en Santiago, tendo unha mesa reservada nun restaurante e tardar 45 minutos por estar fora na porta quitándote fotos con nenos e con nenas que bueno, reconocían quen era nese momento famoso, un montón de anécdotas. Vale, eso daría para outro día de facer unha conversa sobre eso, que mira, me vou a apuntar. Sí, Outro día, se sin queres, problema. daría para moito, pero bueno, vamos a falar Moi interesante. do importante de hoxe, porque a semana pasada, bueno, a semana pasada xa levamos varias semanas que un día saliu hai un festival, o Santiago Music Festival, que saliu aí en Instagram, saliu en redes aí como un novo evento, e a semana pasada presentouse o cartaz completo, que dá para falar, vamos a falar moito sobre o cartaz, pero en que momento decides ou como decides pasar de, pois, eso, as verbenas ou esa parte de representación que estábamos comentando a embarcarte nun festival dunha magnitude como esta, con 27 artistas, varios días. Como chegas a este momento? Vou explicar como empezou a idea do festival e como acabou, non? A idea principal era solo facer o día 21, o xoves, metendo a París de Noia, Marcos Magán e Roquiño e Santorino. E xa estaba. Dicíaste, bueno, facemos isto e adiós. Pero claro, ti poste a falar co director de seguridade, cos técnicos,
as empresas claro, queríamos facer un evento cerrado ao público para cobrar a entrada e todo o rollo. Que pasa? Estas empresas cobranche por temporada, ¿no? Quero decir, cobranche ao alquiler de vallas, vanche cobrar, pois imagínate, 15 días e ainda que as teñas un día, pois non a eles non lle compensa. E ao final cheguei a idea e dixen eu, xa que estou pagando por ter vallas 15 días, por exemplo, ou 7 días, ou os baños igual, tal, pois vamos a buscar artistas emerxentes da cidade de aquí de Compostela e de algún de alrededor que estén empezando, que o fagan ben e que se podan facer 3 días de festival. E empezamos a darlle voltas, a mirar Instagram, se me empezaron a chegar un montón de artistas, de recomendacións, de mira este, non sei que, non sei que, non. E ao final, pois un día contando cantos iban, me dou conta de que xa íbamos con 27 artistas. E dixen, bueno, pois creo que para 3 días temos os suficientes. E empezamos así. Joder, a priori, normalmente as mellores ideas surgen casi sin buscala, non? Como é o caso. Sí. Totalmente de acordo. Ademais, ti cando te pos a buscar artistas, notas que hai unha cultura musical tan importante que non está explotada e dices ti, é que esta xente que dala a conocer, pero xa. Hai xente que ven ao festival que unha xa estuvo no Son do Camiño a semana pasada tocando e outra que se non está en 2 ou 3 anos nese festival, por favor que cambien a dirección da empresa organizadora e que metan estos artistas. Estou seguro de que algún o vai petar e moi forte. Mira, ademais, vou a dicir xa algún nome, a xente está vendo o cartel na pantalla, pero claro, nomes como amigos da Canle, que eu os considero amigos da Canle, os outros nomes, vamos a comentar ahora, pero xente como Cemirazo, Galician Army, Hidden, Futuro Alcalde, Amoevo, Filloas, 99, que estou pensando agora que casi podía ser un rincón de Daniel Music Fest porque todos estes pasaron por aquí, conversaron aquí na Canle, o sea, casi Monolius Dub tamén pasaron por aquí, o sea, podía ser un rincón de Daniel Fest, pero ti tiñas claro artistas emerxentes, comentabas agora que non teñen esa visibilidade, non teñen esa suerte de poder estar en eventos, ti tiñas claro que querías que a gran maioría fosen artistas emerxentes que dos cales se fala moito, pero que non están en festivales. É o problema que que eu vía, ¿no? De que falas, ves que teñen visualizacións, ves que, que teñen moitas visitas en YouTube, nas súas nas súas redes sociales, pero non os ves en ningún cartel dun festival, ¿no? Ao final, se te fijas en todos os carteles, casi sempre ves os mismos nomes en diferentes cidades, pero non ves pois a esta xente que te acabas de decir nun cartel no que eles son o 95% do cartel. Eles, o que queremos facer nós, a nosa función é que eles sexan, durante esos 3 días, os protagonistas. Claro, porque comentábamos fora de directo que hai outros nomes. Falabas ti de País de Noia, que eran os originales do festival, nomes como Roy Méndez, que xa, xa está un pouco máis rodado, sigue sendo casi como emerxente porque non sigue sin estar moi presente en moitos sitios, pero xa está un pouco máis rodado, e outros nomes como, está Marcos Magán, que tamén xa o comentabas, pero Leticia Sabater ou Cañita Brava, que tampouco son nomes que vayan a opacar, por así decirlo, o resto que, sin embargo, están aí. Claro, ao final, fíjaste que son nomes, que son xente con moitos seguidores. Cañita non ten redes, ¿no? Pero non sabemos os seguidores que ten. Pero Leticia Sabater ten 400.000 seguidores en Instagram. Antonte presentou o tema novo e a día de hoxe xa tiña casi 500.000 de visualizaciones en YouTube. E non son artistas, non son artistas que vayan a quitarlle protagonismo ao resto. Por decir, nadie vai a ir, supoño, ou igual me equivoco, nadie vai a ir a posta por ver a Leticia Sabater. Ni nadie vai a ir a posta por ver a Cañita Brava.
Sabe? Ao final, Bueno, ves nun día pois que tes 12 artistas, pero non vas a ir solo por ver a un. Neste caso de festival, vamos. Non estou falando de outros macrofestivales que sí que vas a... vou ver a, que sei, a outros artistas xa famosos. bueno, cuidado, que igual sorprende e a ver se non imos a ter aí a problemática do son do camiño de que a xente este en primeira fila esperando por Leticia Sabater a que salga sin ver o resto dos artistas. Cuidado, Cuidado que igual é No, sorpresa. bueno, a ver que pasa. Outra cousa que Verémolo. outra cousa que ten o cartel é que hai certa variedade de estilos, pero máis ou menos un pouco navegando casi no mismo, non é unhos estilos que vayan moi distintos un dos outros. Os artistas están máis ou menos xénero urbano, un poquinho de pop por aí, pero máis ou menos bastante Sí, equilibrado. o que, bueno, o que está ahora mismo prácticamente de moda, ¿no? Non nos salimos aí de certos estilos, pero bueno, o que a xente lle está gustando, o que está sonando, e o que, bueno, os nosos artistas pois, é o que están creando e que queremos darlle esa visibilidade para que a xente tamén coñeza que se fai música unha en galego moi boa. Estamos falando, por exemplo, o caso de Cemirazo, que de feito fai, creo que unha semana ou dúas presentou en YouTube a versión en galego da canción de Peso Pluma, e Sí, para min é un temazo, que mola un moitísimo temazo. a versión que fixo. Sí. E depois é eso Fillol, que fai música en galego unhas letras tremendas, a Moevo tamén, sabes, hai de todo, é moi bo. E tamén unha cousa que tes bastante ou certa presencia de DJs tamén dándolle un papel que moitas veces nos festivales como que parece que son ou así os matan tempos mortos ou os vamos a poñeros ao final sen importancia ningunha e neste caso teñen tamén un peso no cartel. Sí, teñen un peso bastante importante, porque máis os días que temos nós sacando a Roquiño e Enter, que son así máis de comercial do que está sonando, temos a xente como Nico González, como Compa, que fan hard techno, Nico González faiche Minimal House, Santorino faiche electrónica, sabes? Ao final tampouco son DJs que se vayan a repetir continuamente, non vai acabar un e vai empezar outro, vas a escoitar lo mismo. Non, cada un ten o seu xénero, a súa maneira de traballar e o seu público. ¿Por qué, volvendo a Leticia y a Cañita, ¿por qué Leticia y por qué Cañita? Mira, é que non che sei contestar esa pregunta, porque eu quería meter algo divertido no cartel que digas ti. De feito, un dos titulares da Voz de Galicia, no, os 2 días de presentar o festival, era sabíamos que con Leticia Sabater, Cañita Brava e París de Noia, este cartel iba a dar que hablar. É o que nos está dando a vida, quero decir, creo que subimos 300 ou 400 seguidores na última semana en redes sociais. E danche ese rollito de divertido, danche ese rollito de que non lle van quitar protagonismo a nadie, e a vez danlle como un nome máis coñecido ao cartel e ao festival. E tamén, bueno, a nos a nivel de marketing tamén nos funciona moi ben, porque ao final, por exemplo, Antón ten a canción de Leticia Sabater, pois bueno, pois nos está funcionando. De feito, teño aí unha cosa na cabeza que igual porque eu son moi de ideas locas, non? Eu chamo o meu colega que está en Noia, que é o meu socio en Nocturna Eventos, a Ramón, e lle chamo a veces, non? E lle digo, pues podemos facer por exemplo, un sorteo de entradas ahora cando salgan ao que mellor faga o baile de Leticia Sabater, por exemplo, non? E montas aí un mini concurso en Instagram, non? E, por exemplo, quen suba o mellor baile, non? Pois se leva, igual, 2 entradas pa o festi. E ideas así locas que me dan, que lle chamo igual ás 2 ou 3 da mañán e lle digo, isto, claro, e a veces me di, para ya, non?
tema seguidores en redes que igual alguén pode estar escuitando isto, despois vendo en YouTube en diferido, e igual lle pode parecer unha tontería, pero claro, no voso caso, primeira edición dun festival, da forma na que é, que non se conta con eses nomes, Maluma, Shakira, que sei, eses nomes que de por sí xa te van a vender todos os abonos. No voso caso, o traballo de redes, o traballo de publicidade é un traballo importante e ao mesmo tempo complicado, non? Sí, bueno, nos empezamos dende cero en redes sociais. Todo o que fomos sumando pues foi con moito traballo, ¿no? Ir publicitando artistas, algún artista antes de que se presentara o cartel completo. Despois xa cando o mércoles pasado, foi unha semana, presentamos xa o cartaz completo, xa empezamos a subir máis seguidores. Estamos tendo o ter presencia en periódicos tamén nos axudou tamén a subir. E sí que eu noto, ¿no? De que onde estaba, por exemplo, fomos ver as Tanxueiras ao Corte Inglés, e estaba antes nun bar tomando algo, ali no Casiñeiriño. Eu fago mo tonto moitas veces, ¿no? Moitas veces moita xente que non me conoce, e digolle, joder, o festival este que se vai facer aquí no Casiñeiriño en setembro, non sei que, para ver a reacción da xente. Escoitas absolutamente de todo. Dende, está loco, quen fixo eso está loco, a quen se lle ocurre traer a Leticia Sabater. Claro, a historia é, a quen se lle ocurre traer a Leticia Sabater e a Cañita Brava. E depois ti xa, cando deixas a que solta así toda a puta mierda pola boca, lle dis, pues, o loco son eu, ¿no? E ti, como? E bueno, pues entonces habrá que comprar la entrada. Claro, dis ti, pero xa non me ibas a comprar, e agora que che digan as razones por as que se fai o festival, que para dar a conocer a esta xente emerxente que está empezando e todo o rollo, xa os motivas e xa as dis ti. Son 3 días, que son 24,99 máis gastos. Que non son nada. Que pagas a mitad por entrar un día nunha discoteca aquí en Santiago. Mira, temos aquí ahora mismo no directo bastante xente, pero acaba de entrar un rapaz que ten por nome Lavadón, que é un rapaz que reacciona a música, que ten unha canle de Twitch e ele valenciano, reacciona moitísima música galega, e acaba de entrar e acaba de dicir buen cartel, así que si Lavadón, que escoita todo tipo de música de artistas de todos os lados, di buen cartel, podemos confirmar que o cartel é bo, Pues gracias pola bendición. Que nome de todos estes artistas emerxentes, todos os artistas descoñecidos para o gran público, cal crees ou cales crees que poden ser os que máis van a sorprender ou aqueles que como se di agora, van a roubar o show? Hai moitos, hai moitos. Non se sabría dicir un específico, pero eu creo que a Moevo vai sorprender co show que vai facer. Hayden vai sorprender. O futuro alcalde tamén vai sorprender. Eu creo que MRT e Recho, que casi ninguén os coñece, pero unha vez que os escoite en directo ou escoite algunha das cancións que teñen en Spotify, van dar a seguir, non? Porque son artistas que MRT ten 18 anos recén cumplidos. MRT que o outro día cando foi a presentación que o Steven estaba ali e joder, ten 18 anos e eu dixenlle ao pai, digolle, escoitei un pouquiño así un par de cancións ali rapidamente, eu dixenlle ao pai, ao teu fillo vou a denominalo como denomino aquí ao 90% de xente que ven por aquí, como rapaz asquerosamente xoven, porque dixen, hostia, mólame o que fai, e aparte o rapaz, falando con el, ca cabeza moi amueblada e sabendo que o complicado que é a música, e joder, que está guai unha oportunidade como esta de ver que esos rapaces se poden subir un escenario porque seguramente o teñan moi complicado un rapaz como a él. Sí, bueno, pues no sé, que por eso mismo nace o Santiago Music Festival, ¿no? Para dar esa oportunidad a esta xente que está empezando e que eu digo de verdade, me pasaron moitísimos, me quedou moitísima pena de deixar moita xente
moita xente fora. De feito, o dixen na presentación, dixe os 27 elexidos, non? Isto que parecía que iba a presentar a xente que entraba en Operación Triunfo. E hai xente moi boa. De verdad. A coñecer un poquinho máis do festival, vais a celebrar, comentabas, no Castiñeiriño. Como é o recinto, ou como vai a ser o recinto do festival? Que idea tes, e xa tes en mente como se vai a organizar para que a xente un pouco se faga unha idea do que se vai encontrar ali en setembro? Mira, bueno, o primeiro día vai haber dous escenarios, ¿no? O que é o propio do festival e o outro que, bueno, é o da orquestra, o da París de Noia. Bueno, te vas a entrar no festival. Estamos aí mirando, porque onte nos saleu aí unha oportunidade a tema económica para o festival, e estamos mirando se ao final traballamos nosas barras ou as vendemos. Estamos aí a ver se esta semana damos pechado eso. En caso de que las traballemos nós, te vas a entrar no festival, vas a chegar ca túa entrada, e a entrada se che vai cambiar por unha pulsera, por unha Cathless. Ti non vas a necesitar efectivo, bueno, efectivo solamente para as food trucks, na barra, bueno, pagas ca pulserita. Bueno, pues vai a ver, porque o sea, a primeira edición nos piden absolutamente de todo. Eu, por seguridade propia miña e de toda esa xente que asista, pues superamos un poquinho o ratio de tema de sanidade e seguridade que nos piden por normativa. Así que creo que ahora mismo non se sei decir exactamente se son 10 ou son 12 vixantes de seguridade, outros tantos controladores, outros tantos auxiliares, e creo que 2 ambulancias medicalizadas, que son os médicos e enfermeiros. Vai haber, creo, 9 baños para homes, mulleres e persoas minusválidas. Eu creo que somos o primeiro festival de todo o país que vamos ter unha zona habilitada xusto diante do escenario, dos 2 escenarios, de 2,5 metros por, creo que son 20 de ancho, para as persoas con mobilidade reducida, e a partir de atrás xa para público en xeral. Vamos ter unha zona de restauración con 5 food trucks, donde hai, creo que hai un kebab, hai un dos nosos patrocinadores principales. Perfectísimo, kebab, me vale. Que espectacular, que é riquiñas, que fan unhas filloas recheas de chourizo albariño, de chicharróns con queixo, bueno, espectaculares. Hai crepes, creo que hai un de comida vegana, seguramente me olvide de algo. E despois, bueno, pues está xa o noso escenario principal, que, bueno, vai ser bastante potente, o eso que vamos a intentar. E despois, bueno, vai estar a zona de camerinos, a zona de sanidade, a zona de puesto de mando bueno, onde estarei eu ali ca tema de policía e vixiantes e todo o rollo. E despois, pues, bueno, un aforo para 3.500 personas. Que se di pronto. Que esperemos que estean cada día, ¿no? E aparte, claro, comentamos algunha cousiña do cartel, ahora igual comentamos algo máis, comentamos así un pouco a idea, como surgiu todo, comentamos un pouco a distribución para que a xente se faga unha idea de como vai a ser aquelo, pero claro, ti xa o comentabas antes, xa o dicías, pero a parte que máis interesa, non? A xente de, vale, o cartel está guai, vamos a descubrir artistas, pero ¿cuánto? A cuánto va a salir e cando se vai a poder adquirir esos abonos? Pues mira, o 1 de xullo xa, o sea, para a semana casi, ás 12 da mañán salen os primeiros abonos á venta para os 3 días, a un precio de 24,99 máis os gastos de xestión, e ca boa noticia de que as primeiras 500 persoas que compren o abono pos 3 días pois teñen dereito a entrar os días 22 e 23 na after party que vamos a facer do festi en discoteca Ruta, aquí en
en Santiago. E despois, en principio, o 15 de agosto, igual cambiamos po día 1, a ver como vai todo. Presentamos xa o cartel por días, para que cada persona sepa os artistas que van cada día, e as entradas diarias. A un precio de 14,99 máis gastos de xestión. Que creo que é bastante económico. A ver, di por aquí Gus no chat, iso está tirado de prezo. Eu creo que cho comentei o día da presentación, dixenche que o precio que era, a mí me parece o abono 25 euros os 3 días, pareceme tirado, o sea, sinceramente, pareceme regalado porque, joder, sabendo sobre todo, pois eu, por exemplo, eu que vin xa en directo, vin a Hidden en directo, a Moevo vin en directo, o Filloso vin en directo, Galicia en Army e o futuro alcalde os vin en directo e eu, por exemplo, por Galicia en Army, se a mí me poñen un bolo deles, eles solos, pagaría 15 pavos tranquilamente ou 20 pavos se me din 20 pavos entrada, se os pagaría por Galicia en Army e mo pos con todo o resto de xente, ou Roi Méndez, que tamén o vi en directo e tamén ten un directo moi interesante, e hostia, é que 25 euros, joder, música en directo, artistas emerxentes, vamos, o sea, posiblemente creo que un dos aciertos que tedes o precio. Sí, a ver, tampouco queríamos meter un precio máis caro diso, polo tema de que, bueno, como moitos artistas, pues, por desgracia non se coñece, non? Pois tampouco queríamos meternos nun prezo moito máis elevado. Ao final é mellor cobrar menos, ter máis xente, que cobrar máis e ter menos xente. Ao final tamén que nos interesa a nós. E antes, como olvidei antes, me acordei xusto a ola que falaches de Roy, no cartel temos un artista tremendo, que empeza este venres en Vigo, facendo unha xira de 20 bolos con Cadena Dial, G-Face, que é tremendo. Se non o escoitou aínda alguén, que faga o favor de ir a YouTube inmediatamente e escoitalo, porque de verdad, eu cando o conecín quedei sorprendido. Eu xa escoitar a falar dele e todo o rollo, depois cando xa me empecé a escoitar máis canciones dele e tal, sí que diste, wow, isto vai ter tirón e nun futuro próximo vai estar sonando moito. Claro, é que a priori os nomes que hai, joder, son nomes que se a industria musical fose xusta, moitos estarían dando que falar. O sea, que poderíamos ir un por un e daría que falar, porque G-Face, por exemplo, tamén estive escutando cousas e o que dicías ti, o sea, xa vai a facer un artista que xa, que curioso, non? Un artista que vai a facer unha xira cunha emisora de radio e que posiblemente sexa vamos a dicir, un gran descoñecido, para moitos. Para mí, por exemplo, non sabía da súa existencia. E iso non deixa de ser curioso, non? Como está, pero non está. Non sei mentir, pero en Spotify creo que ten algún tema con 500.000 de visualizacións, que é moi tremendo. Que artistas si se pode dicir, algún que te quedases con ganas de ter nesta edición? Con moitos. Fillas da Casandra, me quedou moita pena de que, bueno, xusto ese fin de semana non podían estar con nós. Que máis te podo decir? Tanxugueiras. Que máis? É que falei con tantísima xente. E algún outro nome que non sexa Leticia Sabater ou Cañita Brava, así un pouco, vamos a decir, dese estilo, que te hubiese gustado tamén ter? Pois aí non te podo decir, porque
Foron os dous que me vieron á cabeza. Bueno, xa para encontrar o número de Cañita xa me vin complicado, que tardei casi unha semana en conseguir o número. E Leticia, pois foi moi simpático, porque eu lle mandei un mensaxe polo Instagram, e, bueno, que estaba interesado en poder falar con ela, e xusto os sábados traballo en Noia nunha discoteca, e ás 4 da mañá ou así me contesta. E hola, que tal, non sei que, non sei quanto. Bueno, empezamos a falar, e ao final o bolo cerrouse en 10 minutos, falando por teléfono. Cuidado, Pero sí, bueno, hai moitos artistas que sí que me quedaron moita pena deles, bueno, pues temas de caché ou de fechas. Porque para ir xa rematando a conversa, que tampouco te quero quitar tempo, porque claro, ahora é moi sinxelo, non, falar desto, de decir, sí, temos 27 elegidos, temos a Roy, temos a tal, temos o sei quen, vamos a poñer dos escenarios, vamos a poñer as barras, as food trucks, moi fácil ahora falar esa parte, pero todo o traballado ata aquí, máis todo o que queda por traballar nestas semanas, como se leva toda esa tensión, esa presión de ir montando, de buscar o sitio, xestionalo, pensar, todo ese, como é ese proceso? Mira, isto leva casi un ano de traballo encima xa. Eu cerrei a París de Noia en setembro do ano pasado, setembro, outubro, e dende aí pois tens que empezar a buscarte a vida, non? Porque temos a mala sorte ou boa sorte, depende de como vexas, de que nós non dependemos eh, da Xunta de Galicia nin do Concello de Santiago, quer dizer, nós non temos ningún tipo de subvención, non nos dan 1 millón de euros e nos din mete lo que tú quieras, non. Nos, por entradas, por facturación de barras, por os patrocinadores, que é o que nos está salvando todo isto. E, bueno, despois pola inversión personal que se fai neste tipo de traballos tan complexos, pero si hai un traballo detrás tremendo e quedan 90 días xustos, porque xusto hoxe 21, faltan xusto 3 meses, e un traballo por diante bastante complicado. Claro, porque parece que está feito, non? Porque xa está o cartel, xa tal, pero posiblemente ora quede o máis importante, non? Que é xa levar toda a práctica e ultimar todos esos detalles. Claro, a xente pensa que, bueno, xa está o cartel feito, traballo feito. Non, agora toca pelear moito con marcas de bebidas, con o Concello, porque, bueno, o Concello a día de hoxe ainda non nos recibeu. Eu creo que xa saben da nosa existencia, pero ainda non se fixo a chamada de vamos a xuntarnos a ver que necesitades. Bueno, esperemos que non se tarde moito nesa reunión, que non tarde moito. E, bueno, eu penso, e supoño que, bueno, ahora o novo goberno de aquí de Compostela, pois que vai estar fino e vai a apoiar unha iniciativa tan poderosa como é un festival de xente emerxente. Mira, di Lavadón, simplemente eu vou trasladar unha mensaxe que di aquí Lavadón, e xa, o que sexa será. Di Lavadón se haberá blog no backstage do festival por parte de Rincón Daniel. Son cosas que di Pode ser. Lavadón, eu digo así eu traslado a mensaxe de alguén, que eu faltenme Dios Pois igual, bueno, pode ser. faltenme Dios que eu agora vai aproveitar o directo para dicir isto. Eu o di Lavadón aí no chat e eu simplemente debo ao meu público que escriben cousas e eu as digo. Pois claro. Pois pode ser unha boa idea, Oye, eu tiña pensado Además, sempre tipo, dicirche algunha cando cousa. colles un artista que xusto baixa do escenario e faz así unha pequena entrevista de 2 ou 3 preguntas, pois se poden sacar moitas cousas. Bueno, vamos ir falando sobre Sí, isto. sí. Mo Vamos a apunto, ti anota, eu salgo barato, Sí, simplemente sí. a mí me pagas 1000 euros por día e xa está. Decir, Vale, no, sin mira, problema, entón. eu cun par de cervezas vou solucionado.
No, pues mo anoto, no, para coñas, de verdad. No, mira, es que es unha cosa que pode ser interesante, non no meu caso, ou calquera, que podes hacer. Tamén un pouco esa parte, non? Mostrar un pouco o que hai detrás no mesmo día, que se vexa tamén un pouco o día a día do festival, porque nos festivais sempre se van os vídeos, non? De como se vive o día, pero tamén ver o que hai detrás. Tamén esa cousa pode ser curioso, non? Sí, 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 bueno, además, bueno, creo que nos backstage é onde está toda a chicha, realmente, por, por experiencia, te lo digo. Esas experiencias que outro día tens que pasar outra vez por aquí para contarnos esas experiencias e nada, Adri, tampouco te quero quitar moito máis tempo. A verdade é que sigo mirando o cartel e xa te dixen aquel día a mí me parece un cartel impresionante porque aparte que comentabas un pouco ao principio, pero estaba vendo ahora, por exemplo, eso, a Roy e aos Monolius, moita presencia santiaguesa que tamén fai falla, non? Porque en Santiago hai certas salas de concertos, hai locales onde tocar, pero non hai tampouco ese apoio dende a propia cidade casi os seus artistas e tamén dar unha presencia da xente dali interesante. Eu penso que o problema que temos, no, é que a xente ten moito medo a posiblemente invertir nalgo que non sabe que vai a funcionar, no? É moi fácil meter un Maluma, un Duki, unha Shakira no festival cando sabes que van a seguir as entradas e vas a agotar, a cando sacas un cartaz con 27 artistas, os que solo 4 ou 5 son nomes coñecidos, e, e polo medo, no, de esa, pois igual non recuperar esa inversión. Ao final, nós tamén o temos, no, de tens que meter, pois, así algo con nome para que cubrir, basicamente. Bueno, tamén o cartaz, pois é xa tamén máis vistoso. Cartaz vistoso e xa última pregunta que é unha cosa que tamén te comentei ese día que a min me gusta, que non se leva nada nos festivais e unha cosa que cada vez me dá máis rabia que é que todos os artistas teñen o mismo tamaño de letra, mesma cor de letra e máis alá de que un poida coñecer a un artista ou outro, máis alá de que un teña X reproduccións ou máis ou menos, pero no cartaz de primeiras todos teñen a mesma importancia. De primeiras, de segundas e de terceiras, no, ao final un artista é un artista, sexa París de Noia, sexa MRT, sexa Roquiño, sexa Marcos Magán. O que o seu traballo facer disfrutar a xente, demostrar que, bueno, que saben facelo, e a xente tamén eu penso que nos temos que quitar da cabeza de que un artista é máis que outro por ter máis nome. Ao final, a mí igual me fai máis sentir máis unha canción de MRT pois que unha de Shakira, por exemplo. Por te a ver as letras e diste, joder, o chaval este de 18 anos como pode facer esta letra? Esta muller con 40 como pode facer esta letra? É valorar. Tal cual, tal cual. E ese, lo repetirei mil veces e o vou a repetir moitas veces en estas semanas, dos grandes valores que tes e de primeiras, pois xa felicitarte por arriscar a ti e a toda a xente que dunha forma ou outra vai estar involucrada, felicitarvos xa de primeiras polo festival porque me parece moi arriscado e moi valiente e estaremos atentos